Estivo aquí connosco, entón. Ela non foi á praia, pero sí que subiu ás redes algo do que comeu. Creo que temos unha foto que o di. Mira, aí está. Home, con fame non quedou, así me gusta. Moi ben, Jennifer. Eso non o comeu. Ti crees que non? Non. Bueno, con fame non quedou, non sabemos canta xente había comendo aí. Pero iso é un almorzo, chicos. Eso non pode ser a cea. Eso non é unha cea. Non me des que ten un café aí. E ten todo aí. É un brunch. É un brunch. Non sei se sabes o brunch. Brunch. Sorry. Breakfast and lunch. Vamos, a media mañá. Cando comes a media mañá. Vale. Pensei que era cea. Non. E con champaña, Qué pasada. Fíjate, mira. Aí está. Claro, iso está moi ben para manter a liña, o tipo que ten ela. Pero o brunch vai vivir máis anos, a vida vai ser facer máis longa. Eu vexo moitas cousas boas aí porque é un almorzo con froita, con algo de hortaliza, hai tamén proteína. Que pasa? Que tamén vexo que é un pouco unha festa, é dicir, non creo que sexa seu almorzo así con champán todos os días. Pois o mellor sí, Sería Co que ideal, se cuida non creo. Eu creo que aí a parte que falla igual un pouco é eso, que non deberíamos tomar alcohol todos os días e menos para almorzo. Non, é tanto que se cuida, ademais, porque unha das cousas que máis lle gusta parece ser que son as coles de Bruselas. Sí. Sí, eso Que nos tens que dicir das coles de Bruselas? A ver, sí que é certo que ten un pouquiño de sentido. As coles de Bruselas, igual que calquera hortaliza, son maravillosas porque nos aportan fibra, nos aportan antioxidantes, nos aportan sustancias antiinflamatorias, pero as coles, en particular as crucíferas, coles de Bruselas, o repolo, o brócoli, teñen unhas sustancias que axudan coa regulación hormonal, vale? Entonces, en perimenopausia, en menopausia ou en mulleres que teñen algún problema hormonal, un síndrome de ovario poliquístico... Por exemplo, para o hipotiroidismo, Evo? Vale, para o hipotiroidismo estarían contraindicadas. Pero para o hiper, sí. Non, estarían contraindicadas. Sí. Pero eso, a nivel hormonal axuda moito e é un alimento, un grupo de alimentos que están moi aconsellados para mulleres en peri e... Pero as coles de Bruselas non dan moitísima flatulencia e Jennifer López tendo... Home, ten asegurado que o cuno non estropea, así cando... Eso depende un pouco da persoa, os gases que poida producir unha hortaliza. Porque, ao final, se o teu intestino, as túas bacterias intestinais están acostumadas a tomar ese tipo de fibra, en principio non debería de generar moitísimos gases ni molestias. Un pouquiño, pois sí. Porque eu teño un problema con eso terrible, Tens que acostumalo. Con algunhas cousas que eu sou incontrolable, Eso é unha cousa que... Igual tes intolerancia. Dicías que alimentos crus non, pero en cambio conserva... Sí. Claro, a conserva é unha alternativa super segura para levar táper á praia ou ao río ou a donde sexa, fora de casa. Sempre igualmente, ainda que sexa seguro, a refrigeración é fundamental. E neste caso, ademais, as conservas, por exemplo, as sardiñas, é unha fonte moi rica de omega 3 e de calcio. Sí? Sí. Entonces, bueno, pois unha pataca con as sardiñas que aportan proteína e esa grasa boa. E así. E estas, por exemplo, teríamos berberechos tamén, que se poden consumir de lata, tamén sería moi seguros. Porque están cocidos, claro, previamente. Claro. Entón, neste caso, os berberechos o que nos van a aportar son moito ferro, vale? Ademais de proteína, tamén xunto coas lentellas que aportan ferro vegetal, máis a vitamina C dos pementos, este un plato redondo. Pero faltalle unha cousa. A mí non se me ocorrería. Faltalle un pouco de laranxa ou dun cítrico para fixar o ferro. Pero está aquí. Xa ten os pementos aí. O pemento vermello ten máis vitamina C que a naranxa. Ten máis vitamina C, porque é importantísimo. Estades moi preocupados, queredes saber que ceou de verdade Jennifer López? Pois eu sí, a verdade. Imos yo preguntar. Vale. A ver. Bueno, a ela non, imos yo preguntar a quen lle deu de cear, non? O chef Pepe Vieira, do restaurante Ultramar. Que tal, Pepe? Boa tarde. Hola, que tal? Boa tarde, como sabes? Que foi o que ceou a grandísima artista, Jennifer López? Que lle daches de cear, home? Bueno, pois a verdade é que cenou... É que sabes o que pasa? Que é un pouco comprometido, porque esa información tampouco a podemos dar, sabes? Porque é parte de la... Non sei, habría que preguntarlle a ela. Pero a ver, Pepe, vamos a ver, eu así como adiviñando, hola Pepe, que tal, son Marcos, mira, adiviñando, vou falar eu por ti, vale, eu creo que cenou costela de porco, empanadillas llozas, pescada frita e tamén comeu postre. Non comeu. Non tomou postre, non comeu queixo con marmelo. Non. Ai, la madre. E falan de moita propina, Pepe, que vas facer con eso? Eu o que te podo decir é que se deu moi ben, é unha muller
tremendamente educada, moi feitiña, sabes? Foi super amable con todo o personal, estivo ali maravillosamente, pasamos unha noite. Mira, Pepe, xa que non nos vas decir que lle deches de cear, agora fagoche outra máis comprometida aínda. Non tiña pensado facercha, pero agora fagocha. Deixou propina, boa propina? Teño unha pregunta terrible. Pois, a verdade é que tampouco te podo decir. No, pero ahora o que me interesa a min, Jennifer López, que a temos así como unha deusa, as deusas mastican ca boca aberta, fan ruido, non fan ruido, mastican, teñen algunha costumbre que distingue? Ai, que pouca cosa. Pois mira, a verdade é que, vouche decir a verdade, vouche responder. Dime. Eu estaba ali na cociña, e xusto que estaban cenando, porque temos a cocina aberta, no, o restaurante a sala, e ela estaba justamente de espaldas. Entón, a verdade é que non se pode decirse como masticaba, porque non... Pero, Pepe... Home, a espalda é o que ten asegurado. Bueno, sí, a parte baixa. A verdade que ten unha melena preciosa, Moi ben cuidada, a verdade, claro, Pepe. Moi ben cuidada, sí, moi ben cuidada. Sí, ti estabas de costas, non te enteraches moi ben o que pasaba ali, pero fixácheste na melena, seguro. Sí, señor. Exactamente. Pepe, pero falaches con ela. A ver, sí. A ver, eso podes dicir. A ver, sí, claro que falamos con ela, pero, bueno, simplemente foron cousas, obviamente... En inglés ou en español, por exemplo? Eso... En inglés. En inglés? En inglés? Ah! Sí, bueno, falou en inglés. Dixo thank you very much. É a verdad que puertorriqueña, que Claro. supoñemos que fala perfectamente español, pero falou en inglés. Mira, eu como viguesa teño unha pregunta. Sabía que estaba en Pontevedra? Porque, claro, tivo aí unha pequena confusión. Sabía perfectamente. Que ben, E oye... tamén sabía que estaba nas Rías Baixas, polo tanto, seguinte pregunta. O viño que tomou que era branco ou tinto? Que non che quere dicir nada, Creo que foi gaseosa. Mira, Pepe, xa que non nos dis nada do que fixo Jennifer, dinos se ti despois foches o concerto, ou antes, non sei se ceou antes ou despois. Non. Eu non fui, non. Bueno, mira, ela foi onda a ti, pero ti onda a ela non, así me gusta, moi ben. A verdade é que ela é de Bodente, sabe ben onde ten que ir. Que ben, bueno, pois eu A alegro. verdade é que sentimos moi orgullosos de haber recibido, que estivera... Pues claro que sí. Que ben, que maravilla. Oye, e ti como lle dixeches? Porque ti, claro, cando di, queremos saber como foi, queremos falar con el chef, non? We want to talk with it. Como lle dixeches ti? Hola, son Pepe Vieira. Hello, I am Pepe Vieira. Como lle dixeches? Pues como acá que era outro. Como acá que era outra persona. A ver, eu penso que Pepe está moi afeito a falar con moita xente famosa de aquí, de alá e de todo o mundo, porque todo o mundo quere ir comer. Temos que rematar, señores. Pepe, grazas por tanta información que nos deches, Bueno, Pepe, coñeces a voltas co prato, non? Din tanta información como a puiden, Pepe, dime que hoxe aquí en A Voltas co Prato vai vir Jennifer López a falar do que comeu aí. Vale? Agora mesmo a voltas co prato. Pepe Vieira, grazas, ata outro momentiño. Hasta logo. Clara Torres, nutricionista, grazas. A vos. Ata a próxima. Marchamos? Marchamos. Pois nada, a voltas co prato e mañá aquí estamos de volta. Non sei se estará Jennifer Eu creo que López. sí, vine aí no camerino. Estaba seguro? no do lado meu. Sí. A ver se che dá máis información que Pepe Vieira. Ata mañá.